Ola, me chamo Iria Otero e son viticultora e adegueira en Leiro, na comarca do Ribeiro. O meu proxecto se divide en dúas partes, unha que se chama Iria Otero Viños, que é un pouco como a descripción ou a miña identidade de cada variedade na súa zona vitícola máis famosa, pois Albariño en Rías Baixas, Godello en Valdeorras e Treixadura aquí na zona do Ribeiro. E ademais tamén teño que se chaman viños con memoria, que a parte como máis artística e un poquinho máis personal, que son os viños que fago na miña propia adega aquí no Ribeiro, con mestura de castes e elaboracións en materiais tradicionais como o castiñeiro ou o formigón. Bueno, eu decidín hai certos anos vir a vivir aquí ao Ribeiro, que é onde establecín a miña adega base, por varios motivos, xa podes ver que a contorna é espectacular, e tamén porque aquí traballamos con tres vales moi importantes, o Miño, a Arnoia e o Avia, que é onde nos atopamos, e dentro deses vales temos moitas castas distintas, a Treixadura en Blanca é a fundamental, pero tamén hai Torrontés, tamén hai Albariño, hai Godello, e nas tintas tamén unha zona tradicionalmente de tintas, e que ten unha capacidade para facer viños de moita calidade, viños de embellecemento tintos moi importantes, con Sousón, que sería esta casta que temos aquí ao lado, Caíño Longo, Brancellao, hai moita variedade e moita capacidade para unha enóloga como a min de facer viños diferentes. Para min unha parte fundamental do inicio deste proxecto foi a decisión de vir a vivir aquí a Leiro con a nosa familia. Nos vivíamos en Vigo, temos tres pequenos, o meu home se dedicaba a fotografía. Hai 7 anos, cando mercamos esta adega, cando empezamos a desenvolver este proxecto de viños con memoria, decidimos virnos toda a familia para aquí, e a miña parella Miguel pois, tamén traballa comigo nas viñas. Para nós parecenos como moito máis orgánico e un xeito de desenvolver o rural, pois vir coa familia, manter as escolas abertas e facer pois, vida rural. Bueno, supoño que unha das cousas que máis me diferencia tanto a formación que teño, porque é certo que marchei a estudiar enoloxía a Rioja hai moitos anos, e logo fixen a miña tese doutoral tamén en enoloxía, iso é algo que non é moi habitual no noso país, na nosa comunidade autónoma, pero tamén o tema de que eu traballei en moitas adegas de fora, non somente como enóloga, senón tamén como viticultora e como directora comercial, eso me permite, cando monto o meu propio proxecto, ter unha visión moito máis ampla do que é a elaboración e tamén as ventas. Partimos de que estamos falando dunha adega, que non deixa de ser un traballo moi tradicional, e xa sabedes que aquí en Galicia levamos facendo viños pois máis de 2000 anos. Pero si é certo que a miña visión global penso que ten un punto diferente con respecto a algún dos compañeros, xa que eu traballei fora de España durante anos, vento moitos dos meus viños fora, fago probablemente sobre un 70% de exportación, e teño esa visión global dos viños de outras zonas que me permite tamén atopar o meu nicho de mercado, saber cal é o meu cliente potencial para os viños que facemos aquí, que se ven, se teñen ese corte tradicional, están moi arraigados o terreno e a zona, teñen unha visión moi global en canto a calidade e proxección. Eu, como complemento a miña formación universitaria, digamos, tamén fixen varios cursos de dirección de empresas agrícolas e dirección de empresas vitivinícolas. Eu sou moi partidaria da formación, penso que non somente polo coñecemento que te dan, senón por a seguridade que te dá. Pero ainda a máis, como din os catalás, tiven a sorte de ter dúas axudas que para mí foron fundamentales para crear a miña adega, para decidir a vir a vivir aquí e montar a adega dende primeiro, que foi a axuda EMEGA, para mulleres emprendedoras, que foi coa que conseguín comprar a casa onde agora mesmo temos a bodega establecida, e tamén axudas de IGAPE para empresas, para desenvolvemento e crecemento de empresas. A ver, os obstáculos que atopamos todos os emprendedores sempre van sendo máis ou menos os mesmos, que, por unha banda, os cartos, que, salvo que te toque a lotería, é complicado montar un proxecto dende cero, sobre todo cando un proxecto como o noso, que é unha adega que ten unha inversión moi grande, tanto en uva como en instalacións, etc. E, por outra parte, no noso caso en particular, as adegas están moi controladas por todo o tema de impuestos especiales, facenda, medio rural.
denominacións de orixe. Entón, o tema funcionariado e demais, hasta que non lle colles o punto, acaba sendo un pouco complicado. Todo o mundo nos deu moita axuda, pero, bueno, costa poñerse no papel. As mulleres estiveron nas viñas principalmente, pero tamén nas adegas durante séculos. De feito, nas zonas rurales as mulleres son moito máis lonxevas que os homes e se manteñen en forma, eu penso que bastante millor, e de feito a maior parte das mans de traballo que podemos atopar para determinados traballos como a esfolla, a enrama, etc., son traballos feitos por mulleres. Outra cousa é que as explotacións normalmente estaban a nome do seu pai, do seu home, ou incluso do seu fillo ou do seu xenro, pero realmente as que levaban o traballo adiante eran principalmente mulleres. Un dos motivos polos cuales nos estamos asentados aquí, aparte do tema de ser ribeiro, porque estamos asentados exactamente en Padre Hiján 32, porque esa casa era dunha adegueira que vendía a súa colleita, a cousa que non era moi normal. Esta señora morreu hai moitos anos, pero eso visualiza moito que realmente o traballo de campo, en Galicia principalmente, pero eu penso que no norte de España estaba feito por mulleres principalmente. Os homes emigraban, os homes a mellor ian a pesca de altura, e as que quedaban na casa facendo todos os traballos de horta, coidados, e tamén de viñedo neste caso, eran as mulleres. Entón eu non atopo por esa banda ninguna dificultade, pero si é certo que non hai tantas mulleres poñendo nombre nas etiquetas. O sea, sí que o traballo estaba feito, pero a hora de poñerte diante e ser tía que firma non é tan habitual. Sí que é certo que a decisión de vir a vivir ao rural tiña moito que ver tamén coa conciliación. Nos, como comentaba, temos 3 pequenos, cando viñemos aquí eran bastante novos, a maior tiña 8 anos e o máis pequeno tiña 2, e para nós era moi importante poder estar un tempo, como se di, tempo de calidade, o sea, realmente poder dedicarnos a eles sen o estrés de ter que estar correndo todo o tempo para atopar un momentiño para poder ir a un parque. Nos agora vivimos xusto en riba da adega e os pequenos suben e baixan con toda a liberdade, pero ademais deso, que si é certo que é algo fundamental, unha cousa que para min é moi importante tamén é que nós temos un proxecto de traballo, un proxecto de vida que nos encanta, e temos moita xente que ven a vernos a casa, moitos humilleres, adegueiros, xente de todo o mundo que ven falando diferentes idiomas, e os nosos fillos se relacionan con eles, cousa que antes non podía pasar. Parécenos que tamén para eles é unha visión moi bonita do noso traballo e da vida. Eu penso que calidade de vida é sempre, bueno, eu teño a grande sorte que me dedico a algo que me encanta, penso que xa se nota. Si é certo que a elaboración de viño é como un círculo completo, porque ti cultivas a viña, colles a uva, fas a túa vendima, probas os viños, vas facendos, e aparte podes darllos a compartir a alguén contigo, entón é un traballo realmente fermoso, pero o tema de poder facelo dende o rural, te permite tamén vivir onde están as viñas, vivir onde está a adega, ter esa calidade de tempo cos teus achegados, non ter que desplazarte innecesariamente, e despois se tes que sair a vender, ou se tes que sair a mostrar os viños, ou se queres facer algún tipo de actividade paralela, sempre está o coche para facelo. Un traballo como o meu, que ao final, aínda que hai moitas mulleres detrás, está bastante masculinizado, o que falábamos antes, principalmente os nomes das adegas están a nombre de homes, ou as etiquetas están firmadas por homes, pero sempre hai mulleres que traballan tamén no tema do viño, e cada vez somos máis as que poñemos, as que firmamos o noso traballo. E, obviamente, entre nós intentamos facer unha rede común, facemos moito corporativismo, penso que está ben neste caso, e de feito eu aquí en Leiro, onde eu me atopo, está unha das adegueiras a que eu máis respeto, que é Xulia Bande, son de Arrieiro, e nós incluso compartimos a maquinaria, o sea que non é solamente un tema de axuda matriarcal, senón que tamén é un tema de axuda empresarial. Eu, obviamente, animaría a calquera muller a emprender no rural. Si é certo que hai que facer ben os números, si é certo que eso que te din nas escolas de business, que lle chaman, de fai 3 escenarios, o que ti pensas un por enriba, un por abaixo, vas a estar normalmente por abaixo, pero sempre pega a pena. Ti tomas as túas decisións, tes que ter unha mentalidade, un espírito emprendedor, pero se o tes, ti mesma sabes que ao final o que queres é emprender.
botarlle un pouco de forza e de ánimo para adiante. Eu me levanto polas mañás con moito sono, como todo o mundo, pensando máis ben en facerlle o almorzo aos meus pequenos, entón non vou pensando hasta que xa tomo o primeiro café. Pero hai dúas frases que son moi absurdas, pero que as teño sempre na memoria. Unha é menos samba e máis traballar, que non sei por que a digo, pero cando teño momentos así de flaqueza é como, veña, dalle, tira para adiante. E outra que co esforzo todo se pode. Estou ben rodeada de mulleres que me inspiran moito, mencionei a Xulia como compañeras de traballo, pois Xulia Bande, obviamente, as Anónimas, Laura Lorenzo, temos un montón de adegueiras galegas, Olga Verdes, espectaculares, que algunhas viñeron antes que a min, outras máis tarde, pero que todas sempre me inspiran, pero bueno, penso que ao final todos tiramos un pouco a familia. As miñas dúas avoas, que foron dúas tías con uns ovarios tremendos que tiraron para adiante, e sobre todo a miña nai, que foi sempre emprendedora.